estamos ante unha boa práctica de colaboración administrativa. Aquí estamos representantes de tres administracións, a estatal, a autonómica e a local, Concello, Xunta e Goberno do Estado. Creo que é unha moi boa práctica de cooperación e tamén demostra a importancia que ten a cultura para impulsar proxectos conxuntos e para, de algún xeito, construir pontes entre as administracións para cooperar en proxectos pois, de interés. Temos un proxecto que está en torno aos 2 millóns de euros que teremos que sumar posteriormente ao proxecto museográfico, pero que vamos a posibilitar conxuntamente a través dunha ferramenta como é o consorcio de coordinación interadministrativa, vamos a posibilitar o impulso pois, desta ampliación. Tamén decir que o noso escenario temporal queremos que este preparado para o ano 21,